Goberno non valoro ninguna. Xa sei que habitualmente se lle chama crise de goberno a que poida haber algunha reformulación de competencias ou así. Non está previsto. Temos unha moi boa satisfacción a respecto de como están desenvolvéndose as áreas por parte das distintas concellarías. Por tanto, mantemos o esquema iniciado neste mandato. A parte diso, creamos, como é sabido, unha coordinación xeral, algunhas cuestións de procedementos internos que creemos que van a axudar, e traballamos de maneira colaborativa entre as distintas concellarías para algúns ámbitos. Ese será o modelo en que seguiremos traballando, con planificación, pero tamén con coordinación entre distintas áreas. Evidentemente, que obras, urbanismos, mobilidade, ten que haber reunións, esas reunións de coordinación. Evidentemente hai moito traballo conxunto entre distintas áreas que se continuará vendo. A respecto das prioridades, hai unha prioridade fundamental para nós, que é sacar o contrato do transporte. Sin ninguna dúbida, eu creo que ese é o gran reto que temos por diante, un reto en que sempre falamos de que máis importante que o cando é o como facerse. Ese proxecto que fixemos moito máis ambicioso, con ese bus noturno, con esas liñas alimentadoras do rural, con maiores frecuencias, pero sobre todo un proxecto que entendemos que ten que levar as mellores garantías para que sexa ao final un contrato que poida desenvolverse de maneira rápida unha vez iniciada o proceso xa de licitación. Así que insisto que para nós ese é o gran reto, e hai outros que significan dar cumprimento a todas e cada unha das cuestións que temos xa iniciadas, temas que teñen que ver con ese compromiso co rural para que se desenvolvan todos os proxectos que están pendentes, cuestións que teñen que ver con acabar cas grandes infraestructuras de Santiago e a poder ser meter na axenda política xa outras, como pode ser a estación de mercadorías da Sionlla, de que sempre falamos, e rematar ese orbitaliño. Realmente eu creo que hai o tema de que esas demandas que levamos facendo tamén á Xunta de Galicia sexan escoitadas, e unha vez xa recoñecido que o que nos corresponde pola capitalidade é máis dos 200.000 euros que incorporaron neste último orzamento, conseguir realmente que haxa un estudo, un análise, volvemos a insistir niso, e que con estudos económicos en riba da mesa se poña unha cantidade moi superior para rematar con esa discriminación que temos. Así que hai unha serie de cuestións. Por suposto, ter ese concurso do conector central da cidade, onde poidamos ter propostas das persoas que sexan maiores especialistas para facer un deseño de como é o Santiago que queremos, para ese futuro inminente. E, por suposto, sempre é un obxectivo conseguir fondos, conseguir eses fondos que acabamos de dicir para ese proxecto lanzado ás novas EDUSI, que poderíamos chamar a eses novos proxectos. Para nós é moi importante para tamén ver ese obxectivo que queremos de deseñar novas infraestructuras e novas apostas a longo e medio prazo.